A Xunta destina este ano 5 millóns de euros para impulsar o emprendemento feminino a través das achegas do programa EMEGA. O seu obxectivo é promover o apoderamento económico e social das mulleres, incrementar a súa participación na vida económica, laboral, política, social e cultural e eliminar a fenda de xénero. Na convocatoria deste ano mantéñense as 4 modalidades de axuda en edicións anteriores. Emerxe con contías de ata 22.000 euros para novas iniciativas empresariais e creación de emprego feminino estable. Impulsa con ata 17.000 euros dirixidas a favorecer a reactivación e consolidación de empresas constituídas por mulleres. Innova con ata 42.000 euros para iniciativas con contido científico ou base tecnolóxica e concilia unha axuda complementaria das anteriores de ata 50.000 euros para promover a conciliación das emprendedoras e das traballadoras. O programa EMEGA comprende un conxunto de axudas dirixidas a apoiar a posta en marcha, a mellora e a reactivación de iniciativas empresariais constituídas por mulleres, xunto con medidas complementarias para favorecer a conciliación da vida persoal, familiar e laboral, así como o acceso a servicios específicos de información, asesoramento e orientación empresarial co obxeto de facilitar a implantación e consolidación dos proxectos empresariais promovidos por mulleres.